Repartiron unha serie completa do Gordo, 4 millóns de euros na administración número 2 de Lugo. Ya era la 1, ya pensamos que no nos iba a tocar nada y de repente el Gordo, pues muy bien, muy bien. Os agraciados levan tempo tras o 13.437. Todo repartido en décimos y es toda gente de aquí, todos abonados, que llevan años jugando ese número. Nas céntricas galerías comerciais da Praza de Santo Domingo ninguén recoñece ser o afortunado. Muy contento porque haya tocado en Lugo. A mí no me ha tocado nada, pero yo estoy contento igual. Pero no caso de selo, De momento, invitar a mis amigos, invitar a mi familia y después a disfrutar del dinero, tapar algunos agujeros, etcétera, etcétera. Outros acareñaron o soño, os dous últimos números, algo máis de 200 euros. Sí, estuvo cerquita siempre, con los premios que dan y tal, la terminación, por lo menos para Reyes, ¿no? Cava para festexalo e parabéns aos afortunados. Pero é unha maravilla, estoy contentísima que haya caído aquí. A mí es la pena que no compré ni un décimo. Oh, qué alegría, me acabo de enterar ahora. Esperemos que nos repercuta a todos un poquito y a disfrutar a todo el mundo, a que le toque, a que no nos tocó también. Tamén para os que repartiron a sorte. El comercio lo notará y se notará en Lugo, en la ciudad, y vendrá muy bien. Exactamente, que hace falta. Sí. Me alegro mucho por ellos, la verdad, se lo merecen, que dan muchos premios siempre. O segundo premio, o 92.845, quedou tamén dentro da muralla. Es un billete, un 125.000 euros. Neste caso, o azar foi decisivo. Es por terminal, o sea que no se sabe. Eso es al azar, sale un número y el que lo llevó, lo tuvo, lo llevó. A administración número 15 estreábase neste sorteo e pensan repetir no sorteo do Niño.